proxecto do programa e formular observacións á autoridade de xestión e avaliación do programa. O vicepresidente da Asociación de Cerqueiros Galegos, Gonzalo Pérez, asegurou esta mañá que os barcos de Ribeira non teñen máis cota que os de Portosín, tal e como aseguraba a Cerga. Nos opinamos que iso todo é mentira. Hai dous ou tres barcos de Ribeira que, sumando todo das tres zonas, pois teñen sobre 300 toneladas. Pero claro, teñen que sumar o da novena. Na novena teñen o mismo que teñen os barcos de Portosín grandes, o mismo, que todos os barcos grandes que compartimos a cuota aquí na zona novena. Pois estes barcos suman o que teñen, porque pescaron nas tres zonas, non é como nós. Eu, por exemplo, o meu barco pescou na novena, ten cuota da novena solo. E eles suman 60 ou 70 toneladas que teñen na octava, outros 30 ou 40 ou 50 que teñen na octava B, alá arriba en Francia, sumando-as todas, pois teñen esas cantidades. Non lle vas a sumar a un barco pequeno de Portosín que non foi a ningún sitio, que non se moveu do sitio. Nos ainda nos movemos. Eu non teño ninguna cuota en Francia como teñen estes barcos. Por que? Porque eu non pesquei na zona octava B. Non podo ter nada, que é o que se di. A administración pideu a documentación das descargas que tiñemos cada barco. Según se justificou, aquí o fallo todo, o fallo este total que hubo, foi cando se pideu, nós tuéramos unha reunión en Milladoiro, donde foron unha reunión con todos os armadores do cerco de Galicia. Ali quedamos en que ao chegar cada unha as súas cofradías, desde as cofradías había que aportar a documentación das descargas que estaban feitas. Chegamos e todo o mundo dixo, no, ninguna, non mandamos nada, non mandamos nada, non se mandou nada, foi un gran problema e un error enorme. Porque, ao non mandarnos documentación ninguna, a administración en Madrid fixo reparto polo que había, pola documentación que tiña. O que tiña descargas foi o que máis levou. Non obstante, apoia a nova medida tomada pola Xunta e que garantiza unha cota mínima de 10.000 kilos de xurel. A cota mínima, pois, está ben. Algo había que darlle a todo mundo. Hai que repartir, temos que compartir todos. Ahora, que non lle boten a culpa a cerqueiros galegos de que nós non queremos ceder nada. Eso é unha gran mentira. Nós, se non quixéramos ceder nada, non tiñamos que por que dar agora esta cuota mínima destes 10.000 e 15.000 kilos que se lle deron a algúns barcos, de incremento a algúns barcos. Non tiñamos por qué, porque a cuota está repartida e a cuota individual é de cada barco. E eu non teño por que ceder nada. A pesar disto, considera que a cota de peixe non é suficiente para nadie e pensa en promover a unión entre asociacións e xunta para pedir máis cota a Bruselas. Entre a Cerga e nós, quedamos xa en que agora nos agrupan a nós, por exemplo, a Cerqueiros Galegos e máis a Cerga, vamos a quedar xa no Consello Galego de Pesca, que non estábamos hasta agora incluídos. Vamos a quedar dentro deste organismo para poder unirnos, para poder gestionar un pouco as cousas un pouco máis xuntos, non cada un polo seu lado, e creo que xa vai ser unha cousa positiva.